territoriais foi considerado crucial para desenvolver un traballo ligado ao territorio. Falando xa da rede, valorouse positivamente a intensidade da actividade en rede, é dicir, unha organización que se xunta en asamblea a que poden asistir todas as persoas que están activas, que neste momento son 300 e pico, e que se xunta unha ou dúas veces por mes, con bastante capacidade de resolutiva, é dicir, asambleas que non son repetición da asamblea anterior, senón que ten capacidade para ordenar o seu traballo interno tamén polo traballo feito polo grupo de mediación, e que é unha asamblea eficaz en canto á toma de decisións. Polo lado negativo da rede se fala da perda de contidos políticos na rede, que acaban sendo asambleas co paso do tempo aburridas, porque se tende a tomar máis decisións técnicas con pouco debate, un pouco burocratizada no seu funcionamento, con descoñecemento da xente de cales son as mecánicas que están definidas, pero hai descoñecemento, as mecánicas para introducir temas na orde do día, pero valorando ao mesmo tempo o ser un espazo amable e sen grandes tensións para, a pesar de xuntarse con tanta frecuencia. Da coordinación interna en xeral, non só do grupo de coordinación, xa falei da necesidade de clarificar cales son as competencias e as necesidades de coordinación, moi claramente no grupo de coordinación, e logo, a respecto da participación da xente, se sinalou como problemático a inexistencia de métodos, ou polo menos métodos efectivos de conciliación, é dicir, os intentos son múltiples, pero o resultado é que participar na Marea Atlántica leva a participar máis na Marea Atlántica, que leva a participar moitísimo máis na Marea Atlántica. Entón, en termos de conciliación, evidentemente, algo falla, non? Pode ser que a desmobilización de algunha xente leve a sume carga de traballo a outras persoas, pode ser cuestións de excesiva necesidade de presencia física e pouco uso de ferramentas telemáticas non só para reflexionar, senón para a toma de decisións, pero en calquera caso foi sinalado como unha dos problemas máis importantes a nivel de participación. E como necesidade general, pois a respecto da estrutura, a necesidade de simplificar, de priorizar e sistematizar obxectivos, de simplificar e priorizar os contidos e de clarificar a organización. Ahora é máis rápido. Na segunda, isto é o repaso feito a estrutura que está en vigor na primeira das xornadas, non? As eivas e as características positivas que se viron que se ven na estrutura. Houbo unha segunda xornada o día 5 para continuar a reflexión pensando en cales serían as cousas que deberíamos, é dicir, pensándonos, comentaba antes Mariano, que agora haberá uns documentos marco, uns guións marco para a presentación de propostas
bueno, para o código ético, para a forma de goberno, para todo, tamén para a estrutura, non? É dicir, unha serie de ítems que debera de responder todo o grupo que quixera facer unha proposta de modificación. Pois a respecto da estrutura tamén haberá ese documento, e na segunda xornada de traballo sobre a estrutura se tratou de dar o paso do que dixen ata o momento, non? De pros e contras desta estrutura, a cales son os elementos que deberíamos modificar na estrutura, cales son as ideas que nos parecen que deberan de estar na nova estrutura da Marea Atlántica. Esa revisión debe atender, lóxicamente, aos obxectivos políticos aprobados na rede recentemente na Marea Atlántica dos que falou antes Natalia. Resumindo, é dicir, a estrutura debe responder a que obxectivos políticos temos para a Marea Atlántica, non? Para o próximo período. Eses obxectivos, resumindos moito, serían ter unha xenda propia con portavocías, apoiar loitas e tecer alianzas, traballar por obxectivos concretos, ter presencia e traballar nos barrios pero con un esforzo metropolitano, traballar con transparencia, liquidez e adaptándose aos contextos, contar con espazos de formación e conciliación. Vou ler un parágrafo literalmente. Para abordar de xeito integral a estrutura da organización, pensamos en organigrama, relacións internas, toma de decisións, comunicación, traballos de rutina e logística, espazos de debate, formación, resolución de conflitos, metodoloxías de traballo, conciliación, cuidados e feminización. Bueno, entón, que cuestións tiveron maior consenso na segunda xornada de traballo a respecto da modificación na estrutura? Sobre como participar na Marea Atlántica. Pois a estrutura debera de ser unha que posibilitara a suma de persoas a organización máis doada e máis inclusiva, non? Eso atende tanto a que a estrutura sexa coñecida como que non só que sexa coñecida porque en estamos, senón que sexa facilmente coñecible porque aínda non está. Que rapidamente diga, pois eu quero participar na Marea Atlántica, pois rapidamente sexa fácil que coñeza esa estrutura e que participe inmediatamente nela. A participación, o sea, participar mellor ou facilitar a participación pasará tamén polo uso máis responsable dos tempos, medir a duración de proxectos e reunións, levar os obxectivos xenéricos a tarefas ou obxectivos inmediatos e concretos, e poñer en marcha ferramentas deliberativas para poder participar de xeito telemático, ademais de presencial. Respecto a como agruparse, é dicir, cales serían as novas figuriñas dentro do conxunto, como nos agruparíamos. Unha das ideas que máis saiu tanto nas enquisas como nas xornadas foi que os grupos de traballo, o sea, que houbera grupos de traballo por proxectos concretos, non grupos, bueno, non ou non só, está por ver, pero as mareas son espazos de encontro por afinidade, é dicir, pois a min me interesa determinada materia e traballo con outras persoas as que tamén lles interesa esa materia. Bueno, pois unha organización por proxectos, grupos de traballo definidos ou comisións definidas por proxectos sería: é necesario facer isto, que ten estes obxectivos, isto empeza neste momento e ten que estar finalizado pois neste momento, 4 meses, un mes, unha semana, 9 meses, o tempo que, o sea, proxectos ben definidos aos que se poida sumar a xente, e ao mesmo tempo sigue sendo evidente a necesidade de que haxa grupos de servizos xenéricos, non? De transversais, é dicir, pois grupo que atenda a comunicación, grupo que atenda o que viñan sendo os grupos de traballo. Pero é necesario, se ve como un problema
o sea, é necesario que a estrutura facilite a participación de máis persoas, que posibilite a rotación de persoas, que as persoas estean en distintos puntos, en grupos de traballo. É certo que unha organización de todas as persoas por proxectos hai o temor de que leve a unha difícil xestión deses grupos de traballo. É dicir, pois as mareas agora mesmo é algo estable, ben recoñecible, non? Quen está. Agora, se temos unha organización que traballa só por proxectos e hai 20 proxectos traballando simultaneamente e van uns finalizándose e outros empezando, a xestión de todo ese movimento dese nacemento e finalización de proxectos e movimento de persoas, pois hai algo de temor a ver como se xestiona iso, non? Pero, bueno, si he visto que se traballa moito mellor cando os obxectivos son claros. A estrutura, evidentemente, debera de atender a cuestións transversais fundamentais como son a feminización e a conciliación, e se insiste unha e outra vez na necesidade dunha maior participación activa e visibilidade das mulleres. A idea da conciliación e o recurso a ferramentas telemáticas para posibilitarla é unha idea tamén que sale permanentemente e que, por tanto, pois parece que deberá ser algo a que fora respondido polas propostas de nova estrutura que houbera. Logo, como coordinar todo este mogollón de actividade organizada de outra maneira, por proxectos. Bueno, sí, ahora xa como coordinar? Pues, se a coordinación antes existente na estrutura actualmente en vigor era problemática pola inseguridade que tiñan as persoas que estaban en coordinación de cales eran as súas competencias, a coordinación nunha situación na que hai moitos máis grupos que están constituídos por proxectos, pois se pensa que vai ser aínda máis importante. Entonces, un sine qua non é a necesidade de responder cales son, se pervive un órgano que se chame coordinación ou que sexa unha variante ou que sexa distinto pero que coordine, é unha condición sine qua non decir claramente cales son as competencias dese órgano. A necesidade de que existan espazos onde compartir experiencias dos distintos grupos de traballo, lugares de posta en común. Outra das cuestións que salía inicialmente era a necesidade de voceirías que foran diversas, que poidan representar a Marea Atlántica, aínda que na segunda xornada esta cuestión pois non foi tan clara como outras, senón que pois suscita tamén dúbidas ou polémica das funcións desas voceirías. E a necesidade, a nova estrutura ten que atender a comunicación interna e a transparencia de como se toman as decisións, de que está pasando en cada momento. Eso se sinala permanentemente a necesidade de ferramentas telemáticas digitais para iso. E finalmente a necesidade de reactivar a rede, de que a rede sexa un espazo de debate político de calidade, de que a información circule previamente antes de ter lugar eses debates políticos. Probablemente unha das cuestións a recuperar na rede é o que houbo durante un tempo, que foi esas roldas que se facían ao final, as roldas nas que cada marea ou cada grupo de traballo decía cal estaba sendo a súa actividade e cal ia ser a actividade próxima, non? Nada máis, xa me estendí moito, sinto.
Miguel ha sido muy exhaustivo y ha quedado todo muy claro, como tiene que ser. Menos mal. Y bueno, pues antes de la siguiente parte nos vamos a tomar un cafecito todas y todos, ¿sí? Para también compartir, y es media hora, ¿vale? O sea, que en media hora nos vamos a ver aquí arriba para seguir la jornada, ¿vale? ¿Cuánto me pasé?